239 deportistas competirán este sábado nos Special Olympics autonómicos que se celebran por primeira vez en Sarria. Como alcaldesa de Sarria, agradecer a Special Olympics por acordarse de Sarria para facer estos xogos de petanca e campo a través. Os atletas pertencen a 17 asociacións de toda Galicia. Special Olympics é unha entidade non federada no mundo do deporte, senón que é unha asociación que promove o deporte de integración, o deporte de inclusión. Concello e Deputación colaboran coa organización na procura da mellora da calidade de vida do colectivo. Este carácter inclusivo do deporte creo que é algo que hai que traballar máis, creo que hai que explotar máis e creo que debemos apostar por elo, non? Igual que se está facendo co deporte femenino. Hai que resaltar que hoxe a Diputación de Lugo é a Diputación que con maior cuantía económica está colaborando e aportando a este proxecto. O Centro de Atención ás Persoas con Discapacidade de Sarria participará con 22 deportistas e 10 adestradores. Agradece el compromiso de Special Olympics y de las entidades sociales que ponen el deporte al servicio de las personas con discapacidad para seguir superando barreras. Como en edicións anteriores, na apertura dos xogos, seguindo o cerimonial dos Olímpicos, os equipos desfilarán ante o público. Este ano no Pabillón Novo de Sarria.